Ben, pois vamos a entrevistar agora xa o último cole. Como non podía ser outro, pois é o Ría do Burgo. Teño comigo a Alma, a Martín e a Anxo, que son alumnos de sexto e de quinto. Bueno, traemos un montón de cousas, verdad? Comentadme un poquinho, a ver, inda que non sexan todas, despois xa vamos falando, vale? Que cousas traemos na nosa jaula? Benvidos. Pois, por exemplo, temos o hotel de insectos. Moi ben, que máis? Temos moitos experimentos que trouxemos cada un da súa casa, por exemplo, un teatro mecánico ou unha placa microbit. Vale. Alma. Tamén os alumnos de quinto fixemos uns ecosistemas. Moi ben. Antes explicábamos que no cole dividimos a carpa como en dúas partes, verdade? Unha POM é a de biodiversión, que aí está desquinto, Sí. e máis sexto, verdad? Co hotel de insectos e boscos ecosistemas. Sí. Que máis se me escapa de aí? Alguna cousa máis? Creo que podíamos observar os... O microscopio. No microscopio. Que facemos co microscopio? Para que servía? Para ver como os insectos de cerca. Os insectos, non? Era Sí. para os insectos, vale. De que vai o hotel de insectos, Sanxo? Pois o hotel de insectos é unha actividade que fixemos para darlles un hogar aos insectos e a vez tamén coñecelos dende cerca. Moi ben. E están ben instalados os nosos insectos? Sí. Sí, moi ben. Alma, contame un pouco dos ecosistemas, de que vai iso? Bueno, pues los hicimos ya que estábamos dando papiroflexia en clase y entonces pues los hicimos con cajas, Con reciclando. caixas, reciclastes Sí. caixas, sí. E que pasa con esas caixas? Que hai? Dentro están los animales dependiendo de qué ecosistema marino, del desierto, de la costa y todo lo hicimos en clase. Eu vin que eran unhas caixas que ao sacarlle a Sí. tapa, blum, Sí. ábrese toda e como a modo sorpresa aparece un ecosistema diferente, verdade? Sí. Ben. Martín, contanos un pouco, porque temos o outro apartado que comentabas ti que eran experimentos que traía desde casa, e iso é un pouco porque é o apartado máis ben do Club de Ciencia no que ides porque polo concurso de ciencia, verdade? Son experimentos que fixestes para o Club de Ciencia, verdade? Para o concurso de ciencia. Contame un poquinho a ver que trouxestes aí, a ver. Eu trouxe unha placa microbit co noso amigo Anxo, que consiste, pois, en traer unha placa que é capaz de programar diferentes sistemas ou diferentes cousas. Vale. E algunha cousiña máis que vexades, sina que non a fixerades vos? Sí, destacou moito o teatro mecánico, que de feito foi o gañador, que como o noso PDI era o teatro, pois relacionaron directamente co teatro e pareceme moi chula, a verdade. Moi ben. Bueno, este ano tiñamos a Jaime estaba cheísima de cousas. Creo que, bueno, había a serpe esta que, bueno, o experimento que ardía, bueno, fluidos, bueno, hai un montón de cousas. Que vistes tamén das outras carpas que vos gustase, das outras jaimas? Ou non tivestes tempo a pasear pola feira? Había como un cine que lo hicieron los del instituto, que Ay, era los como Cipax. hacían películas cortos y estaba muy gustouche, interesante, la non? verdad. Sí. Sí. Tamén vin os robots fotón na carpa de Tarrío. De Tarrío, sí. Tamén me comentaron que estaba moi chulo. Eu vin, pois, do corpo humán e de como conectar con tubos no Isaac Díaz Pardo, creo que era, que tamén gustoume moito. Tamén falaba da alimentación saudable, parecíame moi interesante. E para vos cal foi o mellor experimento? Bueno, da nosa carpa, cal foi o que máis vos gustou? Claro, podedes dicir o voso. A mí el del teatro. O do teatro. O do teatro. O do teatro mecánico. Sí. Sí, non, este ano era a temática era teatro e estou moi ben relacionado. Bien. O mellor con que máis audiencia tivo foi o dos 3 experimentos, que era un de areas de serpes na area. A serpe na area, sí, tivo moitas. Era moi interactivo. Sí, xa o vin porque estaba cheirando aquí a queimado todo o rato, verdad que si nos atufou bastante. Sí. Bueno, e Martín, a ti algún especial? Sí, a min gustoume bastante un que levaba unha nena de quinto que se chamaba Ana, que xos estábamos ao lado. Gustoume bastante, pareceume curioso, e tamén o do Espera teatro. que está a cámara aí. Vale. Vale,
Que vos está parecendo a feira este ano? Porque vos non é a primeira vez que vindes. La mía sí. Sí, sí, é a primeira vez que ves como... Pero a ver, el año pasado vine a verla y A estaba... vela sí, súper pero bien. bueno, xa como participante, Sí, estaba muy bien. está ben. Está lo pasando ben, vides máis xente, menos xente, como estás vendo? Creo que hai máis xente porque tamén hai máis carpas e tamén son máis grandes. Sí, está lo vendo ben. Ti, Martín? Si, eu como dixo Anxo, ademais tamén hai experimentos moito máis interesantes e que pode interactuar xente. Alma, bueno, continúa o ano que ven, poderá seguir vindo aquí. Vos ides para o instituto, ides para o Blanco Amor. Sí. Vale, ali tamén teñen Club de Ciencia. Tendes intención de continuar? Sí. Eu sí. Sí, ti como ves, Martín? Si, eu creo que si. Sí, verdade, non? Pois así seguiremos vendo igual. Sí. Vale. Bueno, pois moitísimas grazas por vir e contarnos o que fixestes. Vale? Veña, que non queda nada xa. Queda media horiña, vale? Vale. Veña un saudiño. Grazas. Chao. Chao. Veña, chicos.